Nesta libraría da Rúa Sarmiento de Pontevedra resérvase un currunchón no que aos libros non se lle xulga pola súa portada. Temos unha pequena iniciativa que se chama Cita Ciegas ou Cita Cegas con un libro. Entón, o que quisimos darlle unha oportunidade a certos libros que non son tan bonitos, pero que sí que son igualmente interesantes, pero facelo un pouco distinto. Ou seja, que non te deixo ver cal é a portada, non sabes cal é o título. Tres ou catro pistas sobre o título que se agocha tral o papel marrón teñen que ser suficientes para que o lector se deixe enamorar. Unha auténtica cita a cegas. Durante os anos que viví en Londres, visitaba moito as librarías independentes. E un día, nunha das librarías independentes, fai moitísimos anos, tiñan unha cousa como esta, unha cousa máis pequeniña, non tiñan as pistas, pero bueno, a idea era a mesma, era unha cita a cegas con un libro. E gustoume moitísimo a idea. Hai tres anos a librería Cao celebrou por primeira vez esta iniciativa. Nesta quenda son 50 os libros que están buscando un fogar, exemplares únicos a prezos moi reducidos para animar o lector. De todo, dende unha novela de terror ata un clásico da literatura, pasando por unha novela romántica, un pouquiño de todo, cousa de sorprenderse. Unha maneira máis creativa tamén de acercar tamén o que o libro á xente. Ademais, o feito de que os puxéramos en oferta, están a 5 euros cada un deles. Entón, se o pensas, dis, bueno, se non me gosta moitísimo o libro, sempre podes o regalarlo a alguén. Como libreira, Laura sabe que moitas veces os lectores deixanse levar tan só polas portadas máis chamativas ou polas sinopses mellor elaboradas. Pero hai moitas máis historias que merecen ser descubertas. A cousa é, pois, que polo presuposto de editorial ou por la circunstancia que sexa, pois non ten ese atractivo que poden ter os libros, pois non sei, os da Editorial Planeta, que son uns libros moi ben feitos, con unhas portadas e unhas cousas, pero que iso non significa que estes libros non sexan bons. Estas citas a cegas seguirán na libraría Cao ata que este medio cento de libros atope a súa media laranxa literaria.